As chatas son a forma de chamarlle a algunha familia, é como dicir un apodo, pero noutras palabras. Se refire a xente do seu traballo. Pois unha chata para min son os motes que se poñen a familias cando algúns familiares morren e polo apellido, polo segundo, polo primeiro, pois pónselle o mote. É un mote familiar que se corre por moitas generacións. As chatas ou alcumes son sobrenomes que aparecen eu creo que en todas as comunidades que se coñecen de todo o mundo, pois sempre se utilizaron chatas ou alcumes e que se trata de, non sei, familiarizar ou dar a coñecer determinadas familias, determinadas persoas de xeito máis natural ou máis fácil. Unha chata é o xeito, digamos, o nombre, o sobrenombre, digamos, que lle poñemos a unha persona para reconocerla facilmente, para caracterizarla. Eso forma parte da idiosincrasia de cada pueblo, é como un apellido máis. É como ter na realeza que ten 7 ou 8 nombres, pois aquí é un... Non en sí un nombre, nin é un apellido, non é unha cousa que queda intermedia. 7 ou 8 chatas tampouco. A veces conóceno máis dicindo a chata que dicindo o apellido, non? Pero como así é do jorobe. Iso do jorobe é o noso, aquilo noso que nos gusta. É como lle poñamos un mote, unha cousa justa, non sei, queda e quedou, Eso tamén é unha cruz para alguén que lle poña un... Sí, bueno... A ver, hai apodos que son levadeiros e tal, pero se che clavan un San Benito destes que non saler da casa por... Entende? Eu son filla de Lola Brava. E Lola Brava non era brava, que era ben mansa. E tiña os fillos, e tiña netos, e tiña sempre con ela. Pero non era o apellido, non, tampouco, non era o apellido. Non, pero ele era Dolores Besada Bravo. Bueno, última, pues era a última, bravo, sí. Pero non era para chamarlle como chata. Pero, E chamaban ya como chata. No, Carmen, non é, iso non, se era ela xa o apellido Bravo, non. Hai chatas familiares e despois hai que un día iba pola 14, tropezou nunha pedra e caeu, jodeu a cabeza, xa tropeza na pedra, a tomar polo cu, aí te queda, xa está, en el nombre del padre e del hijo, aí te quedas con ese nombre por toda a vida. Tal cual. E despois é o fillo de tropezas na pedra, o neto de tropezas na pedra, a maioría das chatas que conozco é por historias desas. Pa mal ou pa ben non podes elegilo. Se che poñen a chata, estás jodido. Aquí hai un mogollón. E ademais, por exemplo, cando preguntas fulanito Antonio Martínez tal ou Domínguez, quen é ese? A mí estar fardo de conocerlo e dir joder o Xibardo, o Chopo, o Anguila, ou eu que sei, que teño o apodo ese, non? Neiro. Por exemplo, a ver, a miña familia chaman os tesedeiros. Pichapán. Coxaino. Carolo. Catelo. Os Xons. Barrapochas. Aquí hai caja na cuncha, pesca na pedra, parrulos, eu que sei, Porque tamén a mí me chaman Carma Brava. Eu non son brava, que son mansa. Ser brava és. Caja na cuncha tamén existe. Os chucurruchús. Fabaloba. Fabaloba. Hai nas que son chistosas, pero hai algunhas que tamén válgame Jesucristo. Hai xente que se conoce máis pola chata que polo seu propio nombre. Por eso se lle poñen nas esquelas a chata, vamos, o apodo de baixo. O que pasa é que hai chatas, hai apodos que... Toca tu carallo. Hai que toca tu carallo. E aí xa é máis cando os pasas a castellano. Sí, bueno, cando queres suavizar, entonces cando se... Algún non teñen traducción para esos temas. Imagínate, por exemplo, caja na olla. Non sei por que se puxo nin por que non, pero é que... Non queiras sabelo. Este é tataraneto de caja na olla. Cando eran as ollas de barro. Caja na olla será, nace caja na olla e morre caja na olla. E Juan nunca jogou nunca na olla, que empexarlle por calquera cousa. Non creo que se lle ocurrira ir á olla a facer eso. Non creo. Como poñías ti masacones en castellano? Pois masacones sería... Ou caja na olla. Bueno, caja na olla e caga en la olla. Masaconas... Arde vientre que... Pois sería... Vamos a ver... Masaconas. E ese é fea de todo tamén. Quen tal puxo. Pero conas, non hai uns peixes tamén que se chaman conas? Eu nunca oín. Non, uns que son planos. Nunca oín.
non me acordo agora, pero eu penso que eran máis... Suyas, sí, planos. Outros que son... no, eran tapacones. Non sei. Que ben ser de parecido. Isto no Grove é inmenso, aquí cada familia ten 2 ou 3 chatas. Os fillos poden heredar por parte do pai ou por parte da nai, iso depende como lle empezan a chamar de pequeno, pois xa lle queda para sempre. Non son bravas, son mansas, son moi cariñosas. Juntas, sabes? E son moi todo. As escolas estaban xuntas. Pero a que son cariñosas. E logo eu non son... Tamén. Ai.